O Concello de Cambados comprométese a buscar solucións para que o peche o tráfico de Fefiñáns e o seu entorno non sexa un problema para hostaleiros e comerciantes. O edil de tráfico citounos ao encontro a vindeira semana para abordar cada situación. Vamos a adelantar algún caso concreto, hai un hotel na Rúa Real e é certo que ten algún tipo de problemas ou de incidencias cando algún cliente pois accede ao seu establecemento pois para aloxarse. Entón, bueno, pois eso é moi fácil, ten unha fácil solución que sería, bueno, pois poñer en marcha unha tarxetita para que ese cliente poida estacionar 15-20 minutos para deixar as maletas, por exemplo. Ese é un caso moi concreto, pero hai outros casos e os temos que analizar un a un. Con este movimento, José Ramón Abal busca atallar o descontento que os empresarios manifestaron a pasada fin de semana. Coincidindo coa cabalgata de Reis, moitos pecharon a porta e colgaron cartéis críticos co Concello. As protestas xa non son tanto contra a penalización como contra a falta de servizos no entorno. Bueno, que nos piden unha serie de melloras, que xa estamos traballando nelas, eles xa saben que xa levamos varios meses pois para que sexan unha realidade canto antes. En concreto, pois, por exemplo, ahora vamos a instalar tanto na avenida de Vilariño como na avenida de Villagarcía uns letreiros sinalizando os dous aparcamentos gratuitos que hai para estacionar no entorno da Praza de Fefiñáns. Dende o goberno local si aseguran que o peche de Fefiñáns continuará. Neste momento están pendentes os traballos de soterramento do cableado de Telefónica. Despois serán as tarefas de reparación do pavimento da praza. Hai obras e implica que non pode haber coches circulando pola plaza e polo seu entorno. Por lo tanto, bueno, as obras as programamos, xa temos dito varias veces que as programamos para os meses de inverno, porque aí na temporada estival non podemos actuar porque lle generaríamos uns problemas graves á hostelería. Ademais, a intención do goberno local é volver pechar Fefiñáns ao tráfico a partires do 1 de abril ata o mes de outubro, unha medida que aseguran conta co consenso da gran maioría dos veciños.